cousa así, como isto do xa, quizá a cousa non está moi clara. Hai un dato, porque non soy claro. Pois non sei, pois eu sei que debe actuar, non sei, o que debe actuar. Bueno, as partituras non son tampouco moi complicadas, pero hai que facelas, Opa, eso. Ti xa aprendes enseguida. Sí, aprendo, sí. Bueno, aprendo. Antes afinei, pero isto sube. Pois non... Non estou ben afinado, teño que afinar, a ver se ven. Tens unha... Eu teño ali a afinar. Hola, sola, miraremos. Hola, sola, tú practica o canto, nosotros vamos a practicar o 1, 2, 3. Encaixar, Vou cantar eu. Pero bueno, é unha cantiga tamén estruturada. Sí, ben a letra tamén. Pero tamén está estruturada como estas de Martín Codas, tamén é igual. Miña filla Belida, miña filla Delgada, decides filla porque morredes, morro de amor polo meu amigo, morro de amor polo meu amado, non? O sea, vai ado, ido, non? Pero este varía máis, ten máis estrofas e vai cambiando, non? Bueno, pues hasta el próximo día. Bueno, nos vemos que ven. Sí, somos. Moi ben, sabes que ven aquí. Sabes que ven, xa vos direi. Sabes que ven? Xa pensa.
a la iglesia de Vigo e o mar salido e miraremos la zona. Mia hermana fremosa, reír de grado a la iglesia de Vigo e o mar levado e miraremos las ondas. Erea, por favor, chamas a Manuel. Quero que fagamos unha viaxe. Ya chegaste. Aquí está. Oxe, traedes bon día. Un día maravilloso. Increíble. Sí, señor. Muy guapo todo esto. Volvamos logo. Traigo aquí estes dous alumnos da aula de Zanfona, de Taxao. Aquí, Canto tempo. para ver aquí un pouco, nos ayer, a ver como... Sí, señor. Que é o que Sí, facemos pues aquí por aquí. Explícovos un pouco como andamos co traballo. Moi ben, moi ben. A ver, en realidade eu comecei ou aprendín a traballar na madeira casi sin me enterar. Meu pai é un artesán carpinteiro e a todos os nenos, pois, desde rapaces aos fillos todos, sabemos traballar ca madeira. Facíamos os nosos xoguetes, axudábamos e ter aquí, enseñábanos a clavar, a utilizar os cepillos. Entón, así, sin darte conta, aprendín o oficio da madeira. E despois da rapaz empecé a tocar o tambor aquí nunha asociación que se fixo nos anos 80 en Outeiro. E aí a curiosidade dun neno que quería aprender como sonaba un tambor. Desfixen o que había na asociación. E comezache con a percusión, coas percusións, efectivamente, de xeito autodidacta. Eu preguntando a xente que xa facía instrumentos, que ti como viras a madeira, ti como non,
e o primeiro pois fixe no redor dos 20 anos. Pois o primeiro que fago para facer as zanfonas é doblar as madeiras. E para viralas teño aquí este prisma que está quente e vou arrimando a madeira e vai collendo a forma de corpo de guitarra. Despois a roda, aquí temos un mecanismo das rodas que utilizamos hoxe, que é un eixo e un casquillo. Este casquillo vai dentro desta roda e despois dá voltas na zanfona. Estas rodas son como as que se facían tradicionalmente, concéntricas, é un toro dun cachiño de nogueira, pero se tamén as fago, ou a maioría facémolas con material sintético de M, metémoslle unha cinta de madeira que despois encolamos e é como traballamos, porque é moi difícil atopar este tipo de madeiras. Lévalle curar pois a mellor 8 ou 10 anos a esta madeira para poder utilizala nas rodas. Entón utilizamos eses materiais sintéticos. Mira, ese carneiro? Pois este carneiro é a cabeza dunha zanfona, porque no ano 14, un bon amigo encargoume unha zanfona, Víctor, que levo tocando con el dende hai moitísimos anos, encargoume unha zanfona que tuvese a cabeza dun carneiro. E presentámola ao premio Antón Fraguas de Artesanía da Diputación da Coruña, e no ano 14 pois deron o premio a mellor peza tradicional de artesanía tradicional de Galicia. E entón pois aquí ando co carneiro a ver se teño que darlle remate, xa leva tempo comezado e quería telo pois para montar unha zanfona con unha cabeza dun carneiro, non exactamente igual, pero un carneiro. Moi chulo. Moi chulo. Chameille carneifona. Pois imos tocar un pouquiño do cego andante. E foron os persoeiros que os músicos populares que chegaron a principios do siglo XX tocando na zanfona, non? Despois os cegos, pois... Además é curioso porque atopouse hai un contrato na zona de Betanzos no que un pai que ten un neno cego que leva xunto dun cego a aprender o neno a tocar a zanfona, e mesmo unha das cláusulas é que o cego non se compromete a que se o neno non ten aptitud para a música, pois que non é culpa do cego, é culpa do neno que non aprende ben. E a zanfona chegou a desaparecer. Os cegos que chegaron a nós despois xa tocaban o violín. Sí, é o caso do meu avó era cego, quedou cego 2 anos e tocaba violín, aprendeu a tocar o violín. Primeiro un cura lle enseñou música, un cego. E logo despois había outro cego que tamén enseñaba o violín, que era a maneira de poder ganarse a vida. Un homiño cego, joder, era un recurso importante, non? E el tocou o violín, o sea... Xa desaparecera a zanfona, xa non, por a parte da Mariña e tal, xa non existía, xa non se recorda ninguna zanfona, non? Sabía o que facía o que fixo esta zanfona.
ten o casquillo de dar voltas ao eixe de Asta, moi gastadiño, isto tocou moitos, eu creo que é de principios do 18. Bueno, as zanfonas tradicionais todas son moi interesantes e dannos moita información. Están pouco estudadas, pero bueno, no noso país realmente a iconografía, unha das máis antigas da representación dunha zanfona, que o Organistrum, está no Pórtico da Gloria, non? De feito, Cabanillas, no prólogo que lle fixo ao libro de Santalices da zanfona, pois fala da zanfona como un instrumento pois que a mesma carga identitaria que ten a gaita, e, bueno, Antón Seoane definiu tamén a zanfona como a banda sonora do país. Escoitas unha zanfona e ves Galiza, pechas os ollos. Eso me dicía a min Isadi Azpardo, dicía, no, tú tens que aprender a tocar a zanfona porque é o instrumento de Galicia. Sí, as cancións teñense que cantar con unha zanfona. Efectivamente. Pois a ver, podemos sair un pouco, tomar un poquinho o fresco, un pouco aire. Tomamos un pouco o aire, o seiriño. De cando conoces a Miro? Pois hai moitos anos que sei de Miro. Pois eu personalmente tardei en coñecelo, porque, bueno, tamén outra das paradoxes do noso país é que toda aquela xente que fai cultura ou que fai arte ou que fai vanguarda reivindicando Galiza como en plano de igualdade con calquera outra cultura do mundo, pois un pouco nos máis media está algo escondida e apartada. É dicir, eu soupen de Miro pois moito máis tarde vamos, personalmente, cando tuve unha oportunidade de ter conversas con el xa e chegar a ter amizade, pois foi a raíz de chamalo para dar un pregón na Mostra de Artesáns de Instrumentos que eu fago dende o ano 94, e ali, bueno, o pregón que nos deu foi para os artesáns maravilloso. Atopámonos diante do Pórtico da Gloria, que recibe ese nome porque é a entrada á nova Xerusalén celestial. Temos que pensar que a Xerusalén de verdade, a real, acababa de caer en mans do mundo islámico e, polo tanto, dos infiéis. Cambia completamente a filosofía, ¿no?, desa rixidez do románico, e agora atopamos a estes músicos super a gusto, uns conversando, mirándose uns a outros, sorrindo, amosando cada un deles hasta incluso unha certa individualidade. Non nos fai todos iguales, non son unha réplica, sino que eles interactúan, se moven. Fixadevos que incluso na cuarta figuriña, empezando por este lado, atopamos a un deles que está incluso con unha señal como de bendecir. Aquí é onde atopamos esa mistura entre o mundo sacro, dese mundo do clásico, do gregoriano, con este mundo do instrumento. Entón, cando aparece a zanfona? Pois a zanfona, Miro, foi a evolución lóxica deste Organistrum, que era un instrumento dunha beleza e que funcionaba moi ben nos mosteiros, e que rapidamente buscouse unha maneira de facela compacta, moito máis doado de levar, de tocar unha única persoa, por suposto, e prácticamente os elementos eran os mesmos do Organistrum. Así que moi pronto tamén veuse a posibilidade de que os cortesanos nos palazos e demais empezaron a utilizar a zanfona. Foi un instrumento moi apreciado, pero además incluso que sobreviviu moito máis da Idade Media, o sea, foi un instrumento moi cotizado nas cortes europeas.
Por eso, a zanfona estendeuse todos os países, sobre todo moi europeos. Todo o que é Centro Europa, Italia, Rumanía, Portugal, que de feito chamase zanfona, o sea, con nomes moi parecidos, ou incluso tamén no occitano en Italia, pues, viola de roda, atendendo a esta condición da manivela. A zanfona, pues, así tivo unha pervivencia bastante, bueno, funcionou moi ben. Pero, claro, os instrumentos sempre van en evolución e apareceron instrumentos que lle facían algo de sombra. Así que a zanfona empezou a baixar desas élites, no? Que eran a igrexa e as cortes, e empezou a baixar xa as ferias, empezou a ser un instrumento que levaban moitos peregrinos, colo cual, imaginadevos unha zanfona nesta ruta xacobea, no? De Camiño do Santiago, que era moi doado levalo, moi fácil de transportar, e que encima che permitía ao intérprete pois ir por distintas ferias cantando e tal. Aparte, a zanfona non só é un instrumento moi bonito, no? Moi doce, sino que permite facer ritmos, e isto enseguida abriu todo un mundo de posibilidades para pasar desa música sacra para ensalzar a Deus a pasalo moi ben, a facer boria festa. Entonces, xa inmediatamente, un montón de músicos itinerantes, nómadas, empezaron a encher as prazas, a encher as calles e a interpretar, pois, efectivamente, un novo repertorio que xa non era estrictamente eclesiástico, sino totalmente popular. Estamos nelo. Bueno, carretádela como a... Pesa moitísimo. Pesa moi. É máis fácil a gaita. Xa hai tempo que non veño aquí a casa, É verdad que é máis fácil a gaita, Pasa, pasa. Paso. Pasa diante de ti. Polo menos pesa menos a gaita. A casa xa vedes que dá un pouquiño... Xa hai tempo que non se vive nela, non? Sí. Temos que subir hasta aquí arriba. Sí que é fresquiña esta casa, Se nota unha Sí, diferencia. sí, sempre foi moi fresquiña as escaleiras. De feito, arriba hai unha fresqueira para secar a carne e toda a leche. Sí. Claro, que antes levabas eso de ter eso en vez de naveras. Bueno, esta casa, a verdad que era de dúas familias. O fixeron Sí. os nosos pais e uns tíos. É uns tíos nosos. Era a madriña de todos, non? É importante, é por lo menos importante. É porque foi posto ao revés. Funciona... Isto seguía debía ser para que non escapara aí ben mal. Para os cativos, joder. Bueno, esta é a cociña, transformouse un pouquiño e tal. E pois aquí temos onde comíamos, o comedor de diario, este é o comedor de diario. Sí, depois temos un de festas. Tiñamos o de festas que nada máis que se... De cada día. Moi ben. E logo este era a horta onde lavaban as patacas, por aí adiante, e ali ao fondo tiñamos unha bodega que era onde tiñan os animales para
para matar os cochos, estas cosas. E aí facíamos Pero a a matar. mujer que tamén pa billo, non? No, a viña aquí non se facía. E estas fotos? Este é un álbum familiar que tiña aquí Jesús, ten fotos moi chamativas, por exemplo, esta neve que aquí caían unhas nevadas en Ferreira. Sí, además, vese que hai, por exemplo, de neve sempre era en febreiro que nevaba, por exemplo. Sí. E hai unha da neve donde somos nada máis que 2, pero na seguinte que vemos aquí xa somos 4, e iban medrando a familia e iban aparecendo fotos novas da neve. E tamén fotos aquí como a do cabalo de Jesús, deste do cubano, que estás tú aquí con o cubano. Do tío de mamá. Do tío de mamá, así, do cubano. Sí, sí. Bueno, a min gusta moito esta foto aquí, que estamos os irmãos. Sí. Estaba a máis nova. Sí. Está aí, miro aí, parece un general, me cago en tal, eu creo que impoñías, eu debía ser... Esta foto é moi bonita das de María Arteira, Sí. aquí todos os de María Arteira está o abuelo, máis a abuela, os Sí. avós aquí, joder, de Domingo, de María Antonia. Tiene cuidado que as escaleras están un pouco daquela maneira e hai bastante humedade por aí. É moi empinado, é moi empinación. Sí, o arquitecto que fixo isto chegou a ver, Está moi deteriorado todo porque a humedade é moita. Este por aquí de los orillos. Aquí saímos papel. Sí, aquí é onde está... Bueno, pois xa veréis. Por aquí era a entrada que tiñamos, que viñamos por aquí, por esta parte de aquí, entrábamos co cabalo, que eu viña trotando co cabalo, que me deixaba montar no cabalo, era ben pequeno, e me deixaba montar no cabalo para traelo aquí a este sitio onde están as cuadras, e aquí tiñamos o cabalo e había que darlle de comer ao cabalo. Bueno, e aquí é onde quitábamos as fotos da neve, Tamén, este era o sitio para sacar as fotos da neve. Pois Cando agora- levaba no mes de febreiro, viñamos aquí. Aquí no mes de febreiro había un mercado anual, que era un moi bon mercado. O día 2. O día 2 de febreiro, o día da Candelaria. Pero cando nevaba, claro, quedábamos sin mercado, entonces o que facíamos é facer bolas de neve e viñamos aquí a retratarnos para decir que estábamos entre a neve, non? E aquí sí tiñamos un río, donde na caseta esta, tiñamos un río, temos un río donde viñan a lavar a roupa. Tiñamos aí un cobertizo e tal, Un lavadoiro, non era un municipal. lavadoiro. Eran privados todos. Eran privados, claro. Nosotros entrábamos por aí e tiñamos unhas escaleras e baixábamos hasta o río, e no río había un cobertizo para non mollarse e tal, para poder lavar. Aquí tiñamos os cochos tamén, o cabalo estaba aquí neste outro de aquí, e aquí tamén non sei que tiñamos por aquí tamén, animales. Bueno, aquí tamén se guardaba todo o tema das patacas, Bueno, o tema sí, do... tiñamos, claro. E a casa esa Sí, todo... patacas. Bueno, esa era unha bodega, aí é onde tiña Aí o é pai onde unha está- industria cárnica, tiña sí. unha pequena industria cárnica que el compraba, como dicía Compraba Miro, xamós. compraba o xamós por todo o val, Sí, sí, entonces el secaba os xamós, preparábaos, Despois vendíos, e no logo comezo. despois vendíos. Sí, vendíamos para Villalba. Además iban para Vilalba todos, sí. Todo o xamón de Vilalba que había por ali, Era de joder, viña todo Valadouro, aquí do Valadouro, porque era onde máis xamón E a había. casa bella todo. Eran todos xamós de por aquí, porque Pasa eran que moi bons. non tíamos o copyright, a patente non Non de había, Casa non había. Bella. Eu me lembro de que cando viña o tío de Villalba, había como, eu que sei, tiñamos aí na casa, había como, eu que sei, 200 ou 300 xamós todos colgados aí. Bueno, todos os fillos a secar. traballaban aí. Estou nun sitio que me evoca moitas cousas. Fai tempo que xa non veño por aquí. E vexo moitas cousas que foron un pouco a historia da miña vida e o comenzo dos meus andares pola música. No tempo, pois, ven a raíz de que unha prima miña me regalou unha guitarra. Me regalou unha guitarra porque tiñan ansia de que alguén
puidera tocar música, xa como o meu avó era cego e tocaba o violín, pois que alguén volvera outra vez a tocar música. E a raíz daquele instrumento que se me regala, que empeza a aparecer aquí neste pobo, empezan a aparecer guitarristas e músicos por todas as esquinas, non? E bueno, aparecen fotos dos meus amigos que comigo compartían este lugar, non? Para poder ensayar, xa que me deixaba meu pai subir aquí arriba e tal, non molestaban a ninguén, estábamos aquí tocando guitarra, laúd e cantando, non? Bueno, eu tamén recordo que aquí, a parte dos músicos, tamén viña algunha rapaciña que viña desde aquí facer os pinitos e pechaba desa porta e os máis pequenos non nos deixaba entrar. Porque os máis pequenos non tiñan esa autoría para poder estar aquí, home. Pero non pasaba nada, porque... No, supongo que non. As rapazas eran unhas rapazas que viñan a escoitarnos a tocar e nada máis, non? Eu non dixen outra cousa máis que eso, Non podes imaginar lo que queiras, pero bueno, daquela, pues, eran esos chavalas que viñan aquí, que eran compañeiras de por aí e tal, e viñanos a escoitar tocar, porque no inverno tocábamos aquí. Ahora que cando chegaba o verán, tocábamos fora. Aí fora hai uns bancos de pedra, nos sentábamos fora e tocábamos e a xente viña a escoitarnos, ademais, non? A xente paseaba pola praza esta e viña a escoitarnos como tocábamos e como cantábamos, non? Había un cantante que era moi bon cantante de orquesta, Juan de Celsa, cantaba moi ben e tal, e viña con nosotros e cantaba, facía os dúos. Sí, María, quedamos aquí a dormir na de Miro, entonces despois mañá vamos para Lugo. E xa despois se contarei sobre as fillas e todo. Despois xa che contarei cando cheguemos alá e todo como vai mañá. Cando che ven así, como vai por aí? Chegarei pola tarde, vale? Aí está ben todo, bueno, pois nada máis que eso. Hemos grabado todo o día. Cuídate, vecinos, estamos E ben. nada máis, se teño que voltar de momento.
Aquí podedes ver auténticas xollas desde entre os séculos XVIII e XX que pertencen ao catálogo de zanfonas históricas de Galicia. Neste caso, xa deixou de ser un instrumento musical e xa adquire a condición de documento histórico sobre o que se pode facer un facsímil, por exemplo, ou estudar como se construían as zanfonas nesa época, non? E estos papeliños? Pois mira, que é curioso, pero que isto é un depósito que temos aquí na colección. Cando entra unha peza a formar parte dos fondos en exposición, o primeiro que facemos é un lavado de cara, digamos, non? Unha limpeza, unha consolidación, algo que permita telo aquí, que non se deteriore, etc. E facendo estes traballos de limpeza, descubrimos que aquí hai un pelo de unha brocha de cando lle deron esta pintura. Entón, non sabemos exactamente cando o cobriron con este tono e queremos facer un análisis precisamente dese detalle que apareceu aí, precisamente redondando no que falábamos antes. É un documento para estudar agora e no futuro igualmente, non? Que temos que, por lo tanto, que preservar. Imos logo. Moitas gracias. Trátase dunha zanfona do século XVIII que pertenceu ao grego Saturnino Cuíñas, folclorista e investigador implicado no social e no emocional con Galicia. O instrumento foi doado a Cántigas da Terra polo propio Cuíñas na Romaría de San Fins do Castro no 1 de agosto de 1945. O manubrio fai xirar a roda que frota as cordas, facendo a resoar no interior da caixa. O xeito dos dedos no violino, a pulsación da tecla reduce a lonxitude da corda, mudando a nota que soa. Sobre a melodía, algunha das cordas resoa grave e constante como un pano de fondo. Quixemos empezar cas probas de son agora. Cando foi que decidiches introducir a zanfona nas escolas da terra? Fui alá, debo ser polo ano 99, polo ano 1999. As
zanfonas sempre estiveron en Cántigas, a verdade, bueno, incluso a presencia física, porque tiñamos a zanfona de Saturnino Cuiñas e de Perfecto Feijó, tiñámoslos ali nunha vitrina e os ensaios, pois sempre que entrábamos, ali estaban as zanfonas, sempre chamando por nós. E bueno, tamén a min xa me cadrou con ir a Bretaña, veo un zanfonista como nós, e cando entramos na xunta directiva, un dos obxectivos foi incorporar de novo as zanfonas a Cántigas. Alá nos fomos, intentamos restaurar as que había, estivemos en Lugo, na escola provincial da artesanía, e nos dixo ali Luciano que non tiñan arreglo. E foi cando nos decidimos e fomos hasta Coimbra, con un luthier de ali, dernos moi boas referencias. E agora nos fomos con Nerea, que hoxe está tamén aquí con nós, xustamente. Pois agora nos fomos a comprar unhas zanfonas para Cántigas. Bueno, encargámolas, despois trouxémolas, e empezamos cas escolas. E para iso tivemos que buscar un mestre, que o primeiro mestre foi Óscar Fernández dos Cempés. Pois mira, foi o primeiro mestre que tivemos. E botamos uns cuantos anos con el de mestre, despois el tivonos que deixar, e despois, bueno, tamén tivemos a fortuna de contar con Miro, que xa foi tamén cando xa entraste tamén de... Sí, vin tamén de aluno, de Miro. Pois así, ese foi o camiño. Bueno, imos indo, que creo que xa empezamos cas probas de son, logo nos van reclamar.
A mí interesoume moito, sobre todo, a parte de que do teu coñecemento de diversos instrumentos musicais, non? Especialmente a zanfona, todo o mundo medieval, todos aqueles grandes que tiña Faustino Santalices, chegaches a ter aqueles discos de pedra. Coméntame un pouco eso, que era os discos de pedra. Sí, bueno, o disco de pedra cheguei a ter bastante máis tarde, pero eu cando conocín a música de Faustino Santalices e que me puxera, non, no Centro Galego, alguén me dixo, no, hai un disco de un que toca unha zanfona e tal, que se chama Faustino Santalices. E conseguí escoitar aquela música de Faustino Santalices, música que me impresionou moito e me gustou moitísimo, máis o sonido da zanfona e tal, me cautivou a cousa aquela, non? E procurei xa de ter unha información máis acertada do que era unha zanfona, de como se tocaba a zanfona, etcétera, etcétera. Daquela non había internet ni nada, e foi todo pescuras que fixen no Centro Galego, libros e tal, e preguntando, non? Outro personaxe fundamental dentro da túa trayectoria, incluso tamén dos poemas musicados, é Paco Ibáñez, non? Sí. Actuaxe moitísimo, a parte de Luis Cilía, sí, que fixeches grandes concertos en Francia, por todo o Estado español, etc. Non? É un pouco ese mundo da peregrinación, da diáspora, da emigración, que che ven xa de familia, non? Porque teu avó foi emigrante, igual que teu pai, en Cuba, non? Interesa un pouco eso, porque ele era cego, non? Meu avó foi emigrante en Argentina. Fixo 3 viaxes, me parece. 3 viaxes a Argentina. Colleu o barco e se iba para Argentina, non? Iba sempre con un acompañante, ben un tío que tocaba, un señor que tocaba o clarinete, un tal Roquito, que era músico, ou ben con alguén que facía unha percusión ou tal, non? Sempre levaba consigo alguén. Non, bueno, botaban ali 6 meses, non? Hostia, a primavera, e botaba todo o verán de Argentina. E logo, cando remataba, empezaba o outono ali, viña para aquí que empezaba a primavera. Entonces aquí o que facía, tiña un moinho, traballaba no moinho, atendía a terras de labor que tiñan e tal, non? El fixo, casualmente, naquel momento, os cegos eran moi apreciados como músicos, non? Na Argentina el tuvo moita, o sea, moito éxito, bueno, éxito, non éxito destes de salir tal, sino un éxito que tenía moito traballo, non? E conseguiu un diñeiro importante que cada vez que iba lá, pois voltaba e compraba lugares, compraba terras e tal, co que ganaba na Argentina. É genial, era un emigrante que se chama de Andoriña, de temporadas, sí, que tiña, era estacional, o sea, según a estación emigraba. Moi ben. A mí, cando comentábamos antes todo o da lírica galego-portuguesa, toda esa medieval, cando traballábamos no libro, dime conta que tiñas per moitísimos máis poemas musicados dos que, obviamente, foron editados. Eu cheguei a comentar que podías ter 4 ou 5 grandes LPs máis con todo o que tiña musicado. Sempre dicen que foxe unha persona, digamos, non moi ben aproveitada, incluso na actualidade, porque a través da túa obra podes facer un percorrido por toda a historia da literatura galega, dende a época medieval hasta Rosalía de Castro, Ramón Cabanillas, pasando despois por Pimentel, Manuel María, Osiuno Boneira.
Bueno, xa acabamos a viaxe. Pois sí. Menuda aventura. Foi ben bonita, eh?